O xurado do Premio Ourensanía 2022, reunido esta mañana no Mosteiro do Seira, en San Cristóbo de Cea, baixo a presidencia de Manuel Baltar, acordou por unanimidade conceder o Premio Ourensanía ao fotógrafo Manuel Outumuro por unha trasectoria profesional de primeiro nivel no ámbito nacional e internacional. Tra o remate da reunión, Manuel Baltar comunicou telefónicamente a decisión do xurado a Manuel Outumuro, que manifestou a súa ledicia por este recoñecemento. A entrega do premio terá lugar, como ben sendo habitual, 11 de novembro no Teatro Principal. Que un grandísimo fotógrafo, non só so reputado e a nivel nacional, sino tamén a nivel internacional, de feito dentro de unhas semanas pois será agraciado nos Estados Unidos por o seu traballo ben sellado co mundo da moda, unha gran traxectoria, longamente exitosa e sempre presumindo co orgullo de ser de Ourense. Non? Por lo tanto, reúne todos os requisitos e o perfil para gañar con total xustiza o Premio Orensanía neste ano 2022, que será ya entregado o día 11 de novembro, o día de San Martiño, o noso patrón, no teatro principal na cidade de Ourense, a capital deste territorio, que non esquece a toda esta xente que me mesmo a nivel internacional, ten tido un éxito tremendo. Por lo tanto, parabéns a Manuel Outomuro. Manuel Outomuro é un dos fotógrafos españois máis importantes das últimas décadas. Formado como diseñador gráfico na Escuela Masana, foi director de arte, diseñador gráfico ou ilustrador antes de comezar en 1990 a súa trayectoria como fotógrafo profesional debullarose a biografía dun home autodefinido como artesán que realiza fotografías por encargo e observar a evolución da cultura visual española, especialmente a moda e o cine. Especializado nos retratos polo obxectivo do Outumuro, teñen pasado centos de emblemas da contemporaneidade, directores, actores, modelos, escritores, deportistas, para traballos en xornais, revistas de moda, publicacións de referencia nacionais e internacionais. Na mesma reunión desta maña, o xurado acordou conceder o Premio Ourense en Sanía de Honra de 2022 a Ildefonso Graña.